neon lights. I hit the floor and dance all night. No matter if I'm alone or not, I keep moving 'cause I like to fight. Feeling the bass, it's in my bones. Dancing like nobody. Benvidos festeiros e festeiras, aquí estamos nunha festa que está asendada pola man de moitos veciños e visitantes nas festas do Carmen de Pincheiros, aquí na Pobra do Caramiñal. Vamos a ver que nos costan os asistentes desta festa tan maravillosa. Outro ano máis participando na procesión. Como sempre. E que significa para unha persona do povo participar nesta procesión tan maravillosa? É unha das grandes datas da Pobra, tanto o Carmen do Pincheiros como o Nazareno son as grandes patronales da villa, entón é unha honra. Eu viña de pequena, traíame miña nai. Desde pequena vindo a... Pequena vindo a procesión sempre. Madre de Dios, entonces cantos anos participando aquí na procesión? Pois vais antes porque eu xa teño 73, entón pois fíjate a que hai. Madre de Dios, toda unha vida inteira. Sí, toda unha vida. E me imagino que todos tocarán na familia o tema do mar, dos mariñeiros. Pois sí, meu pai era marino, meus avós, tanto por un lado e por outro, eran tamén mariños, tiña tíos, primos, que traballaban no mar, uns na pesca, outros na mercante, pero todos no mar. Todos no mar. Todos no mar. Pois mira, non te vou molestar máis e quero te deixar disfrutar a gusto da procesión. Pois moitas grazas. Moitas gracias a ti por atendernos. Viva o Carmen dos Pincheiros. Viva o Carmen dos Pincheiros. Esta procesión é moi bonita, pero vimos sempre esta procesión porque nos gusta moitísimo. Sí, digo eu, sí. toca a familia mariñeira. Sí. Sí? Meu home era marino, sí. O seu señor, usted era mariñeiro? Sí. E que significa para un home que dedicou a vida ao mar? Sí, sempre se lle ten moita devoción a esta santa. É a nosa patrona dos mariñeiros. A patrona dos mariñeiros. Ao final vexo que a moita xente lle causa emoción estar... Home, sí, mas esta procesión é moi bonita. Para nós un orgullo totalmente. Si facía anos que non viñamos ademais, entonces, bueno, estar no día grande da Puebla para nós un orgullo, unha satisfacción grande, sí. Grande, verdad? Me imagino que por aquí habrá moita xente vinculada ao mar tamén, dentro da formación. Moitísima, claro. Nós, pola maneira que fixemos o concerto, xa falamos con moita xente, claro, aquí vive no máis aínda. Claro, xente do mar, este día é importante para eles, moi importante. Entonces aquí hai máis dun músico que se vai emocionar hoxe. Seguro, ademais, seguro. Pois non vos molestamos máis, que me parece a min que ides arrancar, que noteu a caixa aí sentimental. Moitas gracias. Gracias. Disfrutando da procesión? Sí, como todos os anos. Que sodes daqui de Pobra? Sí, somos daqui da Pobra. E que digo eu, algunha familia mariñeira, quizá? Sí, meu pai era mariñeiro, meu abuelo tamén. E para as familias de mariñeiros a procesión do Carmen é unha costumbre, claro. É un día especial tamén, un día ao moi final. especial, sí. Bueno, primeiro a procesión, eso antes de nada, que Abrila canta a Virxe, que é moi bonito, un momento moi emotivo. Pola noite temos a panorama, e mañán temos a treixadura, que tamén é un... E pola noite, polo visto, algo de combate, quizá, de artificio, fogos de artificio. Bueno, por suposto, os fogos artificiais, sí. Bueno, como está o fin de semana, aquí na Pobra do Caramiñal,
Que lle parece isto dos xigantes e dos cabezudos? Está precioso, precioso. Que puntuación lle damos este ano ás festas da Puebla, do 1 ao 10? A ver, eu dou un 10, a min encanta. Os pincheiros, ainda agora ven máis fuerte que o nazareno, quizá. Máis fuerte? A ver, o nazareno o día, o domingo. Despois, como festas é para a xuventú, isto, os pincheiros. Ainda queda mañán todo o día de festa. Sí, sí, sí. Bueno, joven, ¿qué tal? ¿Cómo vamos? Bueno, ahora algo más cansado que el primer día. Algo máis cansado, ¿no? Sí. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos vivindo a festa este ano? Impresionante estos días. Al fin y al cabo son 4 días, pero son los mejores del año. Sí, ¿no? Sí. É que pesa moito o cabezudo, ¿no? Gigantes. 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 Pesan, pero bueno, al fin y al cabo es la esencia del pueblo. Y lo lleva siempre con alegría todos los días. A mí pésame unha dúda, digo, ensayades isto antes durante o ano ou é chegar o día e poñervos o gigante e veña? A ver, depende de si eres nuevo, sí que tienes que venir unos días antes para ensayar, pero si no, los que ya llevamos tiempo, pues llevamos el día y bailamos. Bueno, perdóname, pero é que te acabo de ver salir de debaixo dunhas faldas. Por favor, como levamos o día hoxe? Ben, cansados, pero ben. Moi cansado? Bueno, bastante, a verdade. É que despois de onte... Un pouco cansado, nos di por aí. Sí. Onte festa e hoxe a traballar. Onte festa, hoxe traballar, mañá igual. E mañá igual. Son 4 días. Bueno, os de atrás son gigantes e os que levades vos, medianos. Os cabezudos, por así Estos son os decirlo. cabezudos. E que tal, como estamos levando este ano a procesión? Bueno, como sempre, hai que facer un pouco o tempo, ir así un pouco máis lento. Pero bueno, é un día máis, hai que seguir bailando e ainda que estés cansado, é que toca, é ser da Pobra. Bueno, me imagino que onte tuvestes festa e hoxe toca traballar. Noites contentes, mañáns tristes, así que... E me parece a min que hoxe a noite tamén vai estar entretenida. Hoxe tamén, e mañán, igual que hoxe, nos toca doble xornada. Pola mañán temos que bailar, e logo a tarde tamén nos toca bailar. Nos quedan hoy a la tarde y mañana y tarde, y a darlo todo, a que la gente disfrute lo que estamos haciendo. Vaya, acabasme de deixar super sorprendido, vamos. É que falaban a mí antes dos gigantes por aquí, agora os cabezudos, e quero... Porque me chivou por aí un paxariño que te chamas... Diego Cabezudo. Pero ese é real. Sí. Diego Cabezudo e hoxe vas de cabezudo. Efectivamente. O sea, facendo honor ao nombre e apelido. Hombre, ya nací para esto. Esta non é a festa de iglesia. É que como ven todo seguido pode levar é a equívoco. É a festa máis pajana que feligresa. Ah, mira, pois xa temos un dato máis que non sabíamos eso. Entonces, non sei se seguir por aí, ti como o ves? Depende. Igual para o ano non vimos, Por eso, mellor tocar a gaita e estar calado, non? Sí, vai ser verdad. Nada, pois aí queda, vamos a seguir disfrutando da música de Trécola cos xudíos, paganos, bueno, cos cabezóns. Al Kevin, disfrutando da procesión? É do día libre. É do día libre, eso é importante tamén, que sodes de aquí da Pobla, me imagino. Somos en Tajo, pero baneamos aquí. Ai, sí? Sí. Entonces todos os anos estades aquí? Sí. Este ano me tocou a min de primeira aquí. E que tal, se hai que valorar as festas da Pobla do 1 ao 10, que puntuación lle damos? Non me movo destas festas. Moi ben, festeiros e festeiras, nós aquí seguimos na Pobla do Caramiñal, non vos esquezades, se queredes que vayamos a gravar a vosa romería ou a vosa verbena, 986 71 0741 ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Nós aquí seguimos nas festas do Carmen de Pincheiro, na Pobla do Caramiñal. Voume que me escapan os cabezudos. Vamos na Pobra.
Moi ben, festeiros e festeiras, aquí seguimos nas festas do Carmen de Pincheiros, na Pobra do Caramiñal. Non vos esquezades, 986 71 0741, e aí estaremos para gravar a vosa verbena, a vosa romería ou o que queirades. Ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Aquí vos deixo, disfrutando deste espectáculo. Sabedes que é unha procesión moi emocionante, ademais, bueno, a Brilat é unha unidade que está moi vinculada a esta procesión e bueno, levanta moita fidelidade incluso entre toda a poboación, non? Estamos encantados de celebrar esta procesión que vai moi unida ao que significa a Pobra e o mar para a Pobra do Caramiñal. Bueno, non sei se sabe que hai moita xente visitante, non só familiares de mariñeiros, sino xente de outras zonas que se están achegando aquí á procesión. Seino. Bueno, esta é unha das procesións xunto co Nazareno que máis xente ten, non? Non só xa na nosa localidade, sino en toda a comarca. Bueno, hubo unha persona que hoxe me dixo que incluso podía chegar a superar ao Nazareno, a festa do Carmen de Pincheiro. Bueno, home, en xente non sei. Evidentemente, agosto é un mes moito máis turístico para aquí, entonces, bueno, en este momento, por exemplo, na Pobra debemos triplicar prácticamente a poboación. Entonces, bueno, agosto é xa digo, non é como setembro é un mes menos turístico, non hai tantas visitas e agora temos cantidad. Non creo que supere o Nazareno, pero bueno, ao mellor andan por aí. Moi ben, familia, nós hasta aquí chegamos. Non vos esquezades, en breve temos o concerto de Treixadura e, por suposto, un espectáculo de fogos de artificio que non vos podedes perder. Vémonos no próximo de Festa en Festa. E recordade, 986 71 0741 ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Eu aquí me quedo na Pobla disfrutando desta festa tan increíble como é o Carmen dos Pincheiros. Ata a próxima!
Gracias.